Último tramo del programa esta noche, Paco Pestana, moi boa noite. Que hai, señora? Boas noites. Bueno, pois ocupa a silla que estaba ocupando o alcalde hai un Sí, chisco. Aínda está quente. E eu non sei se vou sentir efluvios socialistas ou da filosofía empírica, porque eu non sei se este alcalde que estudiou nos Maristas ou é filósofo ou ao acercarse tanto a un socialismo extraño. Eu xa lle preguntei ao regidor, dixo, voume sentar na silla quente do Pero está alcalde. moi quente a silla. No, non moito, pero eu xa me estou notando con ganas de ser alcalde e facer un gobierno de concentración entre a dereita e a izquierda, e con eso unha veciña aí que fixo historia do arte, que me levo ben con ela. Entonces, desde aquí de Lugo, señores, necesitamos un gobierno de concentración. Sin cazar osos, deixar os xabariles limpios e que Paco Pestana poda vir, sin ser socio, xogar o billar francés que estuve mirando aí E o armao hai billar francés? Claro, sí. Señora, pero as posturas son pouco académicas pas mulleres porque Ah, sí? hai que deitarse Eso encima moi da vello, mesa. Paco. Non, No? non lle recomendo a usted o billar francés. Ah, no. Hai que Bueno. guardar distancia cos É mellor o xogos. inglés. O inglés no, é americano, eso é unha vulgaridade, señora. Non Estábamos falando do alcalde, nós que temos moita cara, abusamos de Paco Pestana e chamamos a Paco Pestana antes de, mentras estábamos facendo todo este lío de Lugo, para, bueno, pois adornar un pouco toda esta sala con esculturas que seguro que estiveron vendo, Isto non é un adorno. deste señor. Señora, isto non é un adorno. Eu son un home que veño... Perdón, perdón, como dixen un adorno, por Dios. Non, non, pero un momento, porque estaba falando desa escultura en concreto, esa escultura que está normalmente nun sitio moi concreto, que é Sí. na porta Cerca do salón de plenos do salón de plenos, e é un boxeador. Sí, unha secuencia como Unha secuencia. o personaje de Marcel Duchamp Sí. baixando a escaleira. Eu son aficionado ao boxeo. Pero ya, entón, de cousas. si lle encargaran nestes momentos unha escultura para o Parlamento galego, que faría? Sacar a de Cisco Manzano que teñen no medio. Eu son cainita cos colegas, e de pronto pois mirar á izquierda e á dereita e por consenso facer algo que se desmayaran as mulleres, os hombres non porque os artistas plásticos non temos a suerte de cando vamos a comprar pescado ou tal que se nos desmayen as groupies. Nosotros non temos titis que se desmayen como a Rolling Stones ou como Julito Iglesias. Entonces, se eu chego ao Parlamento, hai dúas parlamentarias que se desmayan en honor de Paco Pestana, digo, carajo, digna Diana. Pero algunhas en concreto, dúas parlamentarias concretas no, ou así en xeral? Eu necesitaba todas, que fora A todas. Que todas, que se recuperaran. Pero un desmayo generalizado. Esta é unha exposición extrañísima. Moitos paisanos meus non conocen nada meu, eu son un tapado egregio. E nesta casa, na cual xa fai máis de 30 anos, eu cheguei aquí un carnaval, impídeseme a entrada, entro a golpe de espada de caballería e de sable, e perseguí a señora sin facerlle daño hasta acorralar unhas 30 ou 40. Entonces aparecen cuatro espadachines con floretes derribou os espadachines, e naquela época chaman o señor Mauro Varela, dicen hai que reducir a este artista que persigue ás nosas señoras sin daño. Entonces claro, reduciron aí abaixo, veu a policía, os grises, e dicen, señor Pestana, por que persigue usted a esta señora? Digo, home, porque están guapas, están limpias, aquí fai calor, este é un lugar perfecto pa persecución. Entonces, Mauro Varela dice, Paco, se das a túa palabra de non seguir detrás das señoras, non te metemos na lechera. Entonces, a min perdonóuseme nesta casa perseguir a golpe de sable Claro, pero de mira, estabas falando dos grises, das lecheras dos grises, creo que dixeches grises, non? Sí, estamos grises, falando xa de hai sí. uns cantos anos. Eu xa son madura. Pero ahora estamos falando dunha nova lei de seguridade cidadán, estamos falando das cousas que están acontecendo en España nestes tempos. Creo que nunha ocasión, con aquel de presente en armas, dixeches algo así como sen insurrección non hai gloria. E como aplicamos Eu isto que vexo está aquí pasando? xente que está por motivos democráticos, unha papeleta, un voto, sufragio universal. Eu desde a miña infancia, que quería ser un místico, porque eu conseguía levar a Teresa de Jesús ao lado de Carlos Marx cando iba cas vacas, e pensas, digo, bueno, cual é a maneira de amañar o mundo que seamos máis felices, máis xenerosos, que non nos matemos. De pronto, meu pai, que estuvo na Guerra Civil, nos Camplero, no frente de Teruel, co general Aranda, meu pai nunca tuvo recato en contarme as historias plagadas de pulgas, de frío, de piollos, e a pesar de luitar no bando de dereitas e ser un home integrista religiosamente, a veces pa dormir cantábame o himno de Riego. Si las monjas y curas supieran la paliza que les vamos a dar. Mira por donde, eu veño paseando. Ese que puxeron nun partido de tenis, creo que foi, non? Non sei, eu non eu xogo ao Que se tenis, equivocaron pero, en Australia. Si, foron en Australia ou por aí, Sí. pero usted non conocía o himno de Riego? Ah, Sí, bueno. los hombres y curas supieran. Pois pasa un caso gracioso que aquí en Lugo dedícanlle a Plaza da Soledad á bendita República. A forma de república, non sei a griega, mataron os filósofos con veneno. Aparezco o día que lle dedican á República e de pronto a banda municipal de Lugo toca o himno de Riego. Era como un himno de libre pensadores. E un meu neno viume extraño e dice: "Papá, que pasa?" E digo: "Mira, se estuvera o teu abuelo aquí e despois dunha guerra dun millón de mortos, que aínda nos seguimos tirando á cara os mortos de cada lado e non podemos darnos a mau fraternalmente, escuitar o himno de Riego aí." Entonces, aquí peleábase a señora Negro co pero alcalde. Paco, Sí, espere usted un momento, e despois xa deixo falar usted, que o artista sempre pa baixalo de lobo, está hasta as narices, coño. Ao toxo dedícase en Lugo unha calle, ás anduriñas, aves migratorias de color verde e alas en forma de hoz, e ao centolo carísimo tamén se lle dedica unha calle. Aquí casi todas as ervas, incluso as solanáceas e as gramíneas, teñen dedicado unha calle. Eu fai anos pedía un calexón sin salida pa Paco Pestana. Dixo: "Coño, dádemo en vida", porque é a maneira de disfrutar, señora, en vida, a medalla de San Fernando, a de Méritos de la Patria e San Hermenegildo. Por que no? Porque vamos a ser cainitas e porque non se lle van dedicar, pero sempre ás mulleres. Eu vou tirar acaso pos homes e dicir vamos ser machistas e os homes gloriosos, por que non lle dedican a Camilo José Cela en Lugo, ou non sei se o ten, pero o ten, Ten. ao mellor Xa ten. Torrente Ballester. E digo, porque os que non escriben en galego, e que son galegos como Valle Inclán, que son uns fenómenos, e o cabrón de Camilo, un premio Nobel, e non lle queren os galegos. Eu estou nun país profundamente equivocado. Un país que ti calificaches de terra vencida. Sí, este é un país de acojonados. O caballero legionario, aquí naide se atreve a ir a contracorriente. Eu na época do franquismo, de neno, chego a esta ciudad falando galego no instituto, porque son fillo de campesinos, pero eu perdo galego en Madrid entre toreros e xente da juerga flamenca, veño a Galicia e de pronto vou ao colegio normal, falaban castelán e os nenos ríanse de min. Pero cando chego no bachillerato, seguíanse rindo de min, porque falaba galego, e digo: "Pero este que país equivocado". E de maneira recalcitrante, obstinada e cabrona, digo: "Vou falar lo que me salga del moño". Escribo en castelán, fago poesías en castelán, en cambio o galego, que agora hai xente que me corrige porque o meu galego non está, non é o lógico, o meu é de campesinos montunos que limitan con Asturias, entonces o meu galego é un galego agrario e doméstico. Pero vexo que a xente que polo libro que me quere castigar: "Paco, non digas colgar", dice Antón Patiño, di pendurar. E digo: "Yo non la penduro ni a mamá". A ver, Paco, con esa lucidez que estás demostrando ter, que está pasando neste presente tan fastidiado que temos? Quen ten a culpa do que está acontecendo? <laughs> Quen ten a culpa? Pero sé políticamente incorrecto. Quen ten a culpa? A culpa tena todo o mundo. Hai unha historia de que onte eu chego aquí cos meus santos e de pronto eu teño como un talismán, eu miro nos ollos e entro nalma. Son un bicho dos de verdad. Creo que podía vivir, eu viví un ano de ler ya a xente o pasado, porque ler o futuro parece que é máis fácil, todo o mundo quere viaxar en yate, ter un chalé no Adriático, pero cando a xente lle dices do pasado, deduzco que usted é friolera, ten tendencia á violencia, non se saca as legañas á mañá, frega moi mal os platos polo cu. Cando percibo que aquí había onte 30 ou 40 rapaces electricistas, tal, e que naide pousou a mirada nas miñas historias que están cargadas de drama, de humor, de coña marinera, de poesía. E non me quero aquí tirar o moco, pero bueno, ya soy un viejo torero. Déixame un momento, sí, déixame un momento, porque temos que ver un pequeno vídeo que quería comentar contigo tamén, que ese off the record co que habitualmente pechamos o programa e que habitualmente sempre, prácticamente sempre, firma Lois Balado, e que hoxe queríamos dedicar pois a esta cidade os seus personaxes. Sentido do humor. Imos velo. RPC Record. Que Lugo es una ciudad especial ya lo sabemos todos. Un lugar de tradición milenaria y ritos ancestrales. Las antiguas danzas de este pueblo aún sobreviven al paso de la historia y si se pasean una noche por sus calles, quizás puedan ser espectadores de lujo de este espectáculo de la naturaleza. Muchos bailes son formas sofisticadas de cortejo. Esta danza puede durar varias horas. Es extraño. Pero lo que muchos de ustedes quizás desconozcan es que esta urbe da cobijo al lugar más relajante de la tierra, los juzgados de Lugo. Muchos de nuestros políticos ya lo han probado con óptimos resultados. Ah, bien, muy tranquilo. Total tranquilidad. Muy tranquilo, sí. Estoy tranquilo. Eu estoy tranquilo. Muy tranquilo. Muy tranquilo. Tranquilo. Estou tranquilo. Muy tranquilo. Tranquilo. Y es que en los últimos tiempos estos juzgados han chupado tanta cámara que se han convertido en todo un icono de la ciudad. Así que es hora de aprovechar este tirón mediático y, por qué no, sacarle un poco de rédito. Gústame que os amigos veñan de visita. Ven dar unha volta por Lugo. Aunque lo cierto es que con lo que Lugo ha contribuido a que la saga Pokémon no caiga en el olvido, los japoneses deberían al menos hacer un guiño a esta ciudad que tanto les ha dado. ¡Un momento! El entrenador es Kira Hinohino. ¿Qué Pokémon utilizará ahora? Estou loco por Lugo. Pero la provincia de Lugo ha exportado además a uno de los políticos más audaces y despiertos. Decíamos que uno de los políticos más audaces y despiertos de los últimos tiempos, José Blanco, el hombre que se atrevió a iniciar la política de expropiaciones en este país. El Consejo de Ministros ha dado luz verde a la nacionalización del pívot de baloncesto y jugador de la NBA, Ibaka. Decía Ikea, decía Ikea, Ikea, Ikea. No sabemos qué le parecerá esto a los suecos, pero nosotros ya vemos a José Blanco como posible embajador de la revolución bolivariana en nuestro país. Diputado don José Blanco, del Grupo Parlamentario Socialista. O sea, yo te voy a decir una cosa. Si tú lo que crees es que me vas a retar a mí, vas a salir perdiendo. Gracias, señor diputado. Bueno, la actualidad también la de Lugo, filtrada como siempre por el sentido del humor que siempre nos presenta Lois Balado, al que le pusieron cara y cuerpo hace un ratito con esa encuesta que realizaba entre las personas que hoy nos acompañan. Paco, te corté duramente antes. No, corta, sabe cortar, sí. Sí, te corté absolutamente. Eu utilizo motosierra e macheta, son Sí, yo no llego a eso, pero algún día non lo descarto. Eu vexo aos homes que temblan, eu non, eu son caballero legionario e non temblo, xuro. Non temes. Bueno, un titular para o que está pasando, xa sei que é complicado. Non hai titulares. Si fora o primeiro verso nun dos teus poemas, do que está acontecendo, Paco. Non hai titulares, dáme pena, eu quérolle muchísimo a toda a península ibérica, incluído Portugal, menos Andorra, non teño ningún interés por Andorra. En concreto por Andorra. Por Andorra, no, por Andorra. Fai moito frío, xe moito. Pero dáme pena que cunha infancia extraña, como non había carreteras, as mulleres e os homes tiñan bocio, andaba a xente remendada, non facía falta ir a Uganda nin a Mali, miseria, miseria, dolor, tristeza e agonía. E de pronto conseguimos ser casi novos ricos. Eu veño aquí e de pronto fago unha exposición express de 3 horas e digo, hostia, pois isto hai posibilidades e parece que somos uns eternos inconformistas e uns eternos cabreados. Pero non está ben ser inconformista? No, mire, eu cando vou a Francia e por Europa, a xente pregunta, Paco, très bien, Paco, ulala, Paco. E digo, coño, aquí vas comprar uns pantalóns e dice, que queres? Digo, por favor, señora, tranquilícese. Buenos días, eminencia, ¿cómo está usted? ¿Ha dormido bien, cabrón? Pues no. En Alemania igual, ¿qué tal, caballero? Buenos días, buenas tardes. Estamos eternamente cabreados. Entonces avanzouse en certos aspectos, pero veixo que hai tristeza, soledad, e todo o mundo quere ser rico, pijo, e ter como mínimo 3 millóns O sea, un de euros. pouco máis de alegría, non? Un pouco Eu máis creo de que alegría. sí Bueno. Eu, mira, son feliz na bicicleta, non teño nin móvil, nin ascensor, nin teño deudas, non teño diñeiro no banco porque Nin preferentes tampouco. Nada, non teño Non, nada bueno. diso. Non me meto con naide, teño amigos, quero ir á dereita, á izquierda, á extrema izquierda, incluso ao iluminador que que non lo conozco, a pesar de estar calvo. Esto podía ser tolerable, simplemente estar un pouco máis tranquilos, cada un traballar e ser serio nos seus oficios, como o futbolista que estaba aquí. Eu estaba dicindo: "Dios mío, eu vino xogar ao fútbol, que habilidad". Eu son un loco polo fútbol e teño xogado incluso na neve. Pintaba a pelota cos colegas e na neve. Para que se vera, claro. Sí, casi ao escurecer. E digo, a diversión, o deporte, os amigos, o bon viño, o caldo requente a ser posible, sí, de navizas, saber bailar rock and roll. Non sigamos, Paco, non sigamos, porque No, hai moitas cousas. Hai moitas máis cousas. E tolerarnos, e que haxa ternura. Pois me encanta rematar con esta mensaxe, de verdad. Bueno, pois máis caldo de navizas e moito máis baile. Pois baixemos o telón, señora, e sea usted tolerante cos homes, delles cariño. Bueno, non sei se o merecen. Non merecen, sí. Sí? Hai moitos desgraciados, pero hainos moi tiernos. Sí. <laughs> Señores, estupendo mensaje para acabar el programa de esta noche. De verdad, un auténtico placer compartir este programa tan especial con vosotros. Paco, de verdad, señora, un auténtico placer, Salud. de verdad. Y muchísimas gracias a todas las personas que nos han acompañado aquí en directo esta noche y, por supuesto, a todos ustedes que una noche más han estado ahí, como han venido haciendo en los últimos 619 programas, que son los que llevamos haciendo Vía V. Nos despedimos ya de Lugo, volveremos mañana a nuestro plató habitual, regresaremos a otras ciudades también, a conocer otros territorios. Nos vamos con otro lucense que se dedica al arte, que se llama Aníbal Anisakis, y nos va a enseñar a bailar un poquito. El oxígeno es importante para respirar. Yo prefiero gas inflamable. Llevo tiempo queriendo explotar. Caminosas llamas, caprichosas lo envuelven todo. Deseo bailar con ellas hasta que solo queden cenizas. Coge mis cerillas, es un regalo, diviértete con ellas. Quema todo lo que más quieras. Quema todo lo que más quieras. Quema todo lo que más quieras.. Que solo queden cenizas. Solo quiero bailar con ellas hasta que solo queden cenizas. Solo quiero bailar con las llamas. Las llamas.